Ben, bo día a todos e a todas. Sen dúbida, a linguaxe da supervivencia é unha linguaxe moi básica e moi elemental. Se fala de vida ou morte, de traballo ou de paro, de salario ou miseria, de carga de traballo ou peche. Estes son os termos aos que nos somete esta situación límite no que se atopa o naval galego. E por iso o debate parlamentar de Cotío sobre esta cuestión transcorre na dialéctica da supervivencia, que, como decía, simplista e, moitos casos, moi básica, non? Isto acontece non só con naval neste Parlamento, acontece con outros moitos temas. A súa intervención foi, evidentemente, simplista e panfletaria, señor Tellado, porque non sabemos que a realidade é moito máis complexa e a existencia é moito máis que a mera supervivencia. O naval precisa de carga de traballo, sí, isto é evidente, pero tamén precisa de moito máis, de moitas máis cousas, se é que pretendemos, en realidade, garantir a súa viabilidade futura e non a súa supervivencia puntual. Centrou a redacción desta iniciativa na participación do conselleiro nunhas xornadas organizadas pola Universidade da Coruña e Navantia e a súa aposta do conselleiro polo Asteleiro 4.0. Imaginamos dentro da súa célebre aposta pola Industria 4.0 a través da Fomento do Emprego 4.0, que non é outra máis que un exercicio de filibusterismo político para suplir a inacción deste goberno, que é absolutamente sonroxante, diría. En concreción é o que ten esta iniciativa, iso é evidente, porque, señores do Partido Popular, o que de verdade precisa o naval, o que de verdade precisa a comarca de Ferrolterra, o que de verdade precisan os asteleiros galegos, é un plan industrial, rigoroso e verdadeiramente garantista de futuro. Un plan participado e consensuado por todos os axentes implicados. Un plan industrial que dé resposta aos verdadeiros problemas dos que vostede aquí non falou, do naval e dos asteleiros galegos, que afronta os seus principales retos, e por iso teríamos que ter falado de cales son os retos do naval galego, vostede non o fixo, e os retos son resolver a situación financiera dos asteleiros galegos, gravísima no caso de Navantia en quebra técnica. Segundo, abordar o desastre organizativo provocado pola nefasta xestión da dirección de Navantia. Como se pode nomear unha presidencia como a que ten hoxe en día Navantia, absolutamente ineficaz, unha persoa que ven de estar ao frente antes de asumir o seu posto dunha empresa de comunicación? Tiña acreditada solvente experiencia no campo dos asteleiros. O Partido Popular convertiu Navantia nun xeringuito de amiguetes do Partido Popular e o resultado é o desastre organizativo dos asteleiros. E esa é a realidade. E hai que afrontar a renovación das plantillas, que no caso de Navantia, por exemplo, Navantacene, ten unha idade media de 58 anos. Que futuro pode ter unha empresa cuxos traballadores teñen unha media de idade de 58 anos, señor Tellado? Que futuro pode ter? Esa é a innovación que vostedes defenden. E hai que impulsar a formación e a cualificación profesional dos traballadores do naval. Eso é futuro, futuro para a mocidade. Nos escasos contratos os que accede o naval galego, falta profesionais cualificados. Porque o naval non son solo enxeñeiros, eu teño dito recentemente, son soldadores, son remeiros, son botadores, son titulados medios dos que carece. Os asteleiros precisan de vontade política seria e valente para apoiar a comercialización dos produtos fabricados no noso país, a colaboración dos Ministerios de Defensa, de Economía, de Exteriores, claro que sí, e non polémicas absurdas con gobernos de Venezuela ou da Arabia Saudí, como que vostede fixo aquí. Sí, sí, absurdas. E claro que sí, precisa dun verdadeiro plan de I+D+I, pero dende a consideración rigurosa do que supón o naval. Un asteleiro non é un sitio onde se corta chapa, señor Tellado, é moito máis que eso. É un lugar onde se traballa con equipos de propulsión, con equipos de carga e descarga, con instalacións eléctricas e de fluidos. En definitiva, un asteleiro é verdadeiramente tecnolóxico cando se lle permite fabricar barcos completos. E non puzzles, nin pezas. Un asteleiro é moito máis que un taller, que é o que están reducindo vostedes a Navantia. O asteleiro 4.0, en realidade, é un asteleiro IKEA. Señor Tellado, eso que están convertindo vostedes os asteleiros galegos.
E quero decirlle unha consideración moi importante. É posible que en Galicia non tivéramos moitos sectores punteiros, pero no naval, sí. Claro que hai que traballar na innovación, pero os nosos asteleiros, os asteleiros galegos, foron os primeiros asteleiros do mundo onde se pudo facer a botadura dun buque de gran tonelaxe en Grada. Sí, e todos os países do mundo viñeron aquí a aprender. Sí, señor. Por lo tanto, se vostedes, ademais sendo un goberno conservador, o primeiro que tiñan que conservar é a tecnoloxía e a innovación que xa temos e que vostedes venderon a prezo de saldo, como no caso de Barreras en Vigo. Ese é o primeiro que teñen que facer, si de verdade son conservadores e patriotas, como moitas veces se gaba. Remate, por favor. Por lo tanto, non asuman ese rol de economía periférica que reservan para o noso país, que reservan para Galicia, sendo absolutamente títeres dos intereses dos países de Centro Europa. Sí, Francia, Holanda e os asteleiros destos países. Gracias. Claro que sí. Actúen de xeito decidido e defendan os intereses de Galicia. Gracias, e de verdade, non fagan demagoxia cun tema tan importante. Gracias, señor Vázquez.